Avanza o proxecto para dotar o Porto do Son de chan industrial. O Concello calcula desenvolver os primeiros 70.000 metros cadrados cun valor que rondará os 50 euros ao metro cuadrado. A carreira por crear chan industrial é unha realidade na comarca. Un dos concellos que leva tempo traballando en dotar dun polígono industrial é Porto do Son. O goberno local traballa para que este proxecto se converta en realidade. O que pretendemos nos no proxecto do parque empresarial é sacar uns terreos a un coste pois asequible para os compradores, para os empresarios. Non? Andamos cun cálculo de sobre 50 euros metro cuadrado. Vamos a aproveitar pois xa o abastecimento de aguas que ven entre Porto do Son e Porto Sín, que vai un colector de agua moi dimensionado, que daría para estas 70.000 metros cuadrados que queremos desarrollar dentro do que é o parque empresarial, que son 300.000, queremos empezar a desarrollar 70, porque son os que temos comprometidos cos empresarios. Non? O saneamento que se usará terá como punto clave a depuradora do Loreto. Queremos aproveitar esa infraestructura que estamos rebaixando costes ao parque empresarial. E tiñemos aí no plan xeral facer un acceso novo ao parque empresarial que nos valería 1 millón de euros. Bueno, pois outro día tamén o ingeniero Vicente nos dou unha alternativa que aproveitando estas pistas anchas que tiña a parcelaria de Nebra, pois podemos acceder ao parque empresarial cun coste mínimo. Bueno, pois ese é o que vamos a poñer agora encima da mesa da Consellería, en este caso a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo. E comprométase a que nesta legislatura o parque empresarial de Porto do Son sexa unha realidade. Xa vimos desde o ano 2011, venos unha crise económica e foi imposible porque era facer un parque empresarial e non había comprador, non había empresario que quixera suelo industrial e entón tuvemos que parar. Despois que xamos empezar outra vez co parque empresarial, vennos esta terrible pandemia que tuvemos que parar e espero ter a suerte en esta legislatura que acabamos de comenzar e que ao final desta legislatura, como volvo a repetir, sea unha realidade o parque empresarial. E ademais, xa quero tamén anunciar que en este parque empresarial vai a participar a Fundación Ría. Polo que o deseño do parque empresarial sonense correrá a cargo de David Chipperfield. Con este proxecto, o goberno de Porto do Son quere atender ás demandas dos empresarios. Non podemos, por ter falta de un parque empresarial, que unha empresa queira crecer e non poda. Non podemos que unha empresa queira vir a Porto do Son e crear, pois, aunque sea unha microempresa, que dé un puesto de traballo, xa o justifica. Non podemos. Entonces, eu espero ter suerte esta legislatura e que non pase nada e que sexa unha realidade. Polo menos esos 70.000 metros cuadrados. Iniciativa coa que tamén se quere dotar ás firmas de seguridade xurídica e técnica. E onde vai a instalar unha nave que poda desenrolar a súa actividade sin unha denuncia, sin un problema, sin ruídos, sabes o que estou dicindo? Que teña o que falábamos antes do saneamiento, que teña o do abastecimiento, que non teña problemas con un servicio básico e que teña denuncias por un vertido ou tal. Entonces, eso pasa por ter un parque empresarial. E tamén ter un parque empresarial a un coste que a empresa poda mercar, porque despois de mercar o suelo hai que construir unha nave. Entonces non podemos poñer o que non queremos é poñer un suelo caro, porque senón non queremos facer un parque empresarial para que haga parcelas baleiras. Que agarda que unha vez se creen os primeiros 70.000 metros cadrados se impulsarán máis, proxecto co que tamén se busca asentar poboación no municipio.